Ola, nenos e nenas. Esta semana vou vos a propoñer facer un experimento moi sincero. Só necesitades unha mazá, bicarbonato, vinagre e, se tedes colorante alimenticio, moito mellor. Pero como eu na miña casa non o teño, vou utilizar o pimentón e, se non tuberades pimentón, utilizades azafrán, que seguro que pola vosa casa, seguro que o hai. Bueno, como vai empezar o experimento? Necesitamos a axuda dun adulto, porque hai que quitarlle a mazá o seu centro. Entón, necesitamos que unha persona adulta nos axude para que non nos cortemos. Unha vez que lle sacamos o do medio, vamos a botar dentro da mazá bicarbonato. Un pouco de bicarbonato. E despois de botar o bicarbonato, eu voulle botar, vosotros botaríades o colorante se o tedes, e se non o tedes, pois un chisquín de pimentón, para que sea máis colorido. Ou eso espero. E agora, o paso final, o vinagre. A ver se funciona, Me cachis en la mar, menudo volcán. Bueno, espero os vosos experimentos, Adeus, un bico para todos.